Hola, e ti quen eres? Hola, son José, o carpinteiro, autónomo. E ti? Eu son María, e son virgen, a Virgen María. Carai, que directa. Eu tamén son virgen e non o vou proclamando por aí. E ti a que te dedicas? Pois eu ando buscando un home para formar unha familia e ademais quero ter un fillo que salve o mundo. Menudas aspiracións tes. Se queres, podemos ter ese fillo xuntos. Por min sí, o único que ti non serías o pai. Non sei de que me estás a falar. Non entendo nada. Bueno, pai sí, pero pai putativo. O pai verdadeiro sería Dios. Bueno, eu vou marchar que teño que ir poñer unha tarima. Vale, eu vou botarlle de comer á paloma. Non entendín nada, pero chéirame que con esta tampouco vou deixar de ser virgen. Naceu o muciño! Naceu o muciño! Pois teño un disgusto. Escapoume o camello e non o encontro por ningunha parte. Tes que ver se está aí donde o grilo. Naceu o muciño! Naceu o muciño! Pero se non miramos a estrela que nos guía, como sabemos que naceu? Porque xa o puxeron no Facebook. Apurar, hai que levar os regalos. E ti dalle gas, Gaspar, que sempre chegamos tarde pola túa culpa. Bueno, é que eu así agora non vou a ir, tereime que cambiar. Ademais non sei onde teño o camello nin nada. É que... Oh, estás ben así, oh, venga, vamos coller os regalos. Venga. E tú que lle vas levar, Melchor? Eu vou levar esta cadeniña de ouro. Pero serás rácano, lévalle todo. Eu voulle levar incienso. Oh, borralla, e logo chámasme a min rácano. Ai, aroma de carrasco. A min encántame. Vouche coller un pouquiño, vale? E ti que lle vas levar? Estas ranitas con puntillita, nada más y nada menos. Ai, Gaspar, Gaspar. Que non lle vou regalar solo isto, eh? Tamén lle vou regalar este jubonciño que lle fixen eu a Xujo, eh? Que o fixen eu mismo a man. Tú imagínate con isto. Ti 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 ti. Carallo, ti cúrraxete unhas cousas. A ti o que te toca é levarlle mirra. Tú o que pensas é que vou facer sempre o que ti mandas. Tamboreles! Todo aquel que crea en min vivirá eternamente. Bienaventurados aqueles que traballan pola paz, porque algún día serán chamados fillos de Deus. Todo o mundo corpo a terra! Se queres seguir con vida tes que vir comigo. Pero que fas? Que te iban a coller prisioneiro e te iban a sacrificar. Xa sei. Supónse que ten que ser así. Ti eres parvo, meu. E ti, de onde ves? Eu son un robot feito dun esqueleto mecánico. Miña misión é protexerte. Eu agradézoche. E sei que vés de moi lonxe, pero hai un plan divino que non te podo explicar. Pero que fas? Non podes ir matando xente por aí. Por qué? O din os mandamentos, non matarás. Por? É pecado. Por qué? Porque está mal. Por qué? Ai pai, perdónallo, non sabe do que di. Vén do futuro é un descabezado. Acabou o viño. Jesús, nos invitas a cear e andas a rexer o viño. Estande todos tranquilos. Vou convertir a auga en viño. Meu, para iso poderías convertilo nunhas birras. Eh! Ou nuns cubatiñas, xa que estamos. Eh! E se non uns chupitiños de cilantro. Eh! Como vos pasades, cabróns? Meu tempo con vos estase a acabar. Pero ahora imos comer e beber. Oh, nin comer, nin beber. Chúpate esta. Pero que fas? Non o pillas? O que non te enteras eres ti, que te iba a traicionar, lambón. Te repito que debo morrer pola humanidade. Ahora teño que revivilo. Estou programado para cuidar de ti. Pero podes parar de matar xa ao Xudas, pesao. Que este cabrón te vai a traicionar, que non te enteras. Que xa o sei, non me estreses máis. O teño que revivir outra vez. Fuxe! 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 Oíste? O teu fillo desde o viernes que non se lle mira o pelo, eh? Bo, deixa o rapaz, oh. Cando veña vai ver el. Ah! Coita o paxaro. Podes dicirme onde carallo estabas metido? Morrín o jueves e aínda resucitei hoxe. Tu a min quéresme fer parva ou que? É verdade. Mira como é nenciudo. Morre xoves e resucita domingo. Tu non lle dices nada? A mí non me dixas nada, que é fillo teu. Pero que é verdad, má. Mírame os buracos nas mans. Sácamela! Ti que anduestes ás peleas ou que? Que va, pa. Acabei crucificado. Bah, bueno. Algo farías, porque non crucifican a xente porque sí. Que roubaste? Nada, má, nada. Metes hasta a coronilla, hasta a coronilla. Chega sempre cheirando a cerveza. Metes en todos os líos cuantos hai metendo a xente nas manifestacións. Que no, má, que no. Logo aínda por riba xúntaste sempre con esa pandilla de vagos e de borrachos. Apóstoles, má, son apóstoles. Ai, sí, apóstoles, páganlle pa iso, a que sí. Pa iso non temos presupuesto. Entón son uns maleantes coma ti. Ma, eu son un profeta. Pensei que ías quedar contenta con que resucitara. Ai, sí, moi orgullosa. Milagro divino. Mañán xa te podes pór a buscar traballo, fouzán. Non quixestes quedar ca carpintería, agora fódete e busca traballo.